Hoxe hai unha atmósfera enrarecida. Nada sabemos do que se nos imputa. Unha vez de tantas, tócame a min. Oi, é verdade o que veixo? Xa cho dicía que algún día voltaba. Non o mataran, querían o morto. Non creo, non sei. Calquera sabe. Comerciante? Non. Vostede? Toda a vida. E é rico? Varias veces. Varias veces pobre, varias veces rico. Agora toca emigrante. Europa. América. Querida, oxalá a presente acheguen as túas mans para que saibas que estou ben. Pancho dixe que non se meta en política, por ninguén nin por nada. Moitísimos bicos e abrazos, e perdón, perdón e perdón a todos.